As ilustracións de Gogue e Dávila saen do periódico e recorren as vilas galegas a través da exposición ilustrando as historias do noso día a día. Na súa novena parada, a mostra chega á Praza de Ceciñáns en Cambados. Sí, bueno, é unha exposición de viñetas tanto de Dávila como de Gogue, e a verdade é que é unha exposición que está aquí ao aire libre na Praza de Ceciñáns para todas aquelas persoas que se queiran achegar. Estamos vendo que xa desde onte que se empezou a montar, ainda non estaba inaugurada, pero que xa multitude de persoas se foron achegando, incluso foron correndo a voz de que se achegasen á Praza de Ceciñáns, que había unhas viñetas de que saían no periódico e tal. E a xente, pois, estamos vendo que ten moi boa aceptación. A exposición levase a cabo grazas á colaboración do Faro de Vigo, o Banco Sabadell, a Deputación de Pontevedra e os diferentes concellos. Dende o Faro de Vigo destacan a mostra como unha maneira de coñecer a nosa historia a través do humor. Seguir apostando polo arte, pola cultura, transmitir de alguma maneira ca pluma, cos ollos e ca visión de Dávila e Gogue, pois como é a nosa Galicia, como somos, o noso sentir, o noso ser, dunha maneira humorística. Esperamos que toda a xente que visita a exposición polo menos bote unhas risas e saia contenta da exposición. A mostra estará dispoñible ata o 2 de setembro, tanto de día como de noite. Esta exposición vai estar aberta ata o día 2 de setembro, estará aquí pois todos os días e tamén polas noites, así que animamos a todas as persoas a que veñan e se acheguen e que pasen un rato divertido independentemente da idade que teñan. Ante a boa acollida que está a ter a mostra, os organizadores sopesan a posibilidade de ampliar tanto os paneis como o tempo da exposición.